Bueno, eu sou pequenino, entonces non chego ao fondo. Tes que abrir os pulmóns. Próxima vez ese taburete para ver al lado do fondo o lugar de la riera. Entonces, un dos problemas que encontro eu, e aquí se repiteu a veces, é, primeiro, en cierto modo, houbo un maltrato á nosa cultura, ás nosas letras. O dos mortos, o de Barcia de Mera, que alí houbo un mosteiro, que alí se metía a xente en traballos forzados nunhas minas, que despois aquilo se desploma, o das Mouras. Entonces, o da Santa Compaña, verdad? Esto forma parte do inmaterial, claro, non coincide as ánimas por aí que un pouco, cando baixes pa baixo. Ahora non hai ánimas, creo que hai máis jabalís que ánimas, pero bueno, aí. Entonces, sempre houbo aquel un pouco de mofarse do galego que creía nestas cousas, que pero estaba aí, todos creemos nela, ou estaba no noso entorno. Entonces, tamén. Quiero que hagan una tirolina. Aí. Estupendo. Fala con eles, os tres. Aí Concello. Concello. Ben falado, o rapaz moi ben falado, que hai que aproveitar, hai que aproveitar. Entonces, a que non fomos capaces de contar eso. Estamos, hombre, eu non podo dicir se son antigo ou non, pero quilómetros fixo, din varias voltas ao mundo dentro de Galicia estes anos. E hai unha zona que a falaba con José antes de aparecer o do Alén, pero xa había sospecha. Bueno, é que hai que decir que Xoán máis eu hemos caminado moitos fondos polo monte, de vez en cuando topamos. Entonces, ti por aquí, bueno, lugares me remotos. encontrou un día atrancado no medio da carretera sacando un peto de ánimas e parou un coche non dixendo a este todo que me vai matar. E dime, ti que fas aquí? Teño outro mellor na miña casa, efectivamente va na casa, non me pasa nadie. Non é dele, é comunal, porque eu viñas desde a casa, pois tamén ten un peto de ánimas, xa me sería por aquí. Entonces, o que iba? Isto nos levou a que esconderamos parte da nosa tradición e da nosa cultura. Hai unha zona máxica por excelencia en todo Galicia. E non é dicir, como estás aquí, o vas dicir, non. Pero fijarse, toda esta zona de Beariz, Mondariz, Fornelos de Montes, A Lama, é unha, Covelo é unha das zonas de maior carga máxica e de creencias de todo Galicia, podría dicir. E cando tiras do fío dunha persona, che van contar 50.000 cousas. Fijarse que a mí o primeiro que, sitios que chaman a atención. Este home pode dicir, la San Lourenzo, alí no río Barbeira, pum. Fallamos o primer día que cheguei alí, non había camiño nin practicable nin nada, fora o primeiro cando abrían os presos, a primeira ruta, baixei. Primeiro que me chamou a atención, nun sitio que xa non había vía de paso, encontro un peto de ánimas que hai velas, un dos que máis velas xunta de todo Galicia. E dixen, quen carajo me ten tanta devoción a mí a este sitio? Investiguei, dixo, no, aí poñen arder as velas ao demo. E alí non hai demo. Pero busquei, e botei varios anos, porque dicía o demo de Ventín, o demo de non sei que, acordaste? Pois un día dime, encontraches o demo hasta que moito tempo despois encontro, quizáis, un dos, quizá o único, eu casi diría que único, culto ao demo que podamos ter no entorno. Conta, conta. Que é, dicen, o da firme. O da firme. Sí, porque é un demo moi singular. Normalmente nas representacións, o San Miguel, Arcángel, é o tipo grande, é o tipo que se muestra vencedor, non? Calquera representación. Pero o demo da firme, carajo, aí non se sabe quen é, quen o que está dando, porque o demo da firme aí tirado, pero un tipo co machado aquel, cuidado, que mete medo, casi está un equilibrio. E dixo, hombre, mira o culto do que falaba, sí, onde estaba. O culto, o de Barcia Mera, o do Balé, o do... Perdona que te interrumpa, un poquiño máis abaixo da iglesia, máis abaixo da iglesia do Demo. Chega un punto que chegas a unha cuadra en ruínas, e en riba hai un pentáculo, un círculo de Salomón, e como sabes, é un símbolo xudeo moi potente, que Ninguén se explica que carallo fai eso na firme. Seguramente ten 300 anos fácil. Seguramente. ¿Tú qué dices? Posiblemente fora terra de ellos, posiblemente Yo incluso, vivía allí mirando. Fora terra de É refugio curiosísimo. dos xudeos expulsados de Ribadavia, de Coruña. Eso a Graña, esa E Graña. a este entorno tamén, porque os da Graña asentáronse máis abaixo, foron ao final cando as formigas os comían, pero se había aí, porque non vai haber 2 quilómetros ou tres máis abaixo? Entonces, estamos falando de un sitio que ten uns elementos culturales moi especiales. Ten a maior concentración, creo que por metro cuadrado, de petos, de ánimas, de todo Galicia. Este triángulo que falo, o sea que había unha creencia o máis alá o demo, temos o Alén, o río Alén, o río máis alá, e temos o Portalén, a porta ao máis alá, e todo prácticamente ao alcance da man. Se nós non somos capaces de difundir isto sin complexos, verdad? Sin complexos, e vendelo, e chegar ao conocimiento, a xente non vai nin respetar, nin coñecer. Se ti non coñeces, non vas respetar as cousas. E nós parece que temos medo a vender cousas que dicen. Decía este home, e eu vou cambiar para que. Se eu veño desde calquer parte de Europa, calquera, e quero mirar a mellor, e son, veña a mirar a puesta do sol porque vaise meter o sol na auga, ai Dios mío, se non dá volta, daquela non pensaban que non había, que non daba volta, que era redondo, que se metía alí, se non aparecía o día seguinte, cuidado, a cousa íbase seria, íbamos ter fame, frío, e a ver que comíamos. Entonces, imaginarse un home fai 2000, 3000 anos que quere mirar ou pedirlle ao sol que volva, a donde vai ir? Pois seguramente, se eu veño de calquer sitio, nin iría a Finisterre, nin ao Pindo, vendría ao Facho, porque é a puesta de sol máis larga de toda Europa. Sí. Porque Facho En Dorón. A disfrutar. Sí, por qué? Porque curiosamente, no solsticio este que estamos, o sol se mete detrás de ti, polo tanto a puesta de sol, que é instantánea, dura moi poucos minutos. Dura ta, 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 e o rojo ese crepuscular dura nada, un pa, como un foguete de festa. Pero aí a puesta de sol se vai hasta 15 minutos. Entonces, se eu veño a descubrir o máis asombroso, teño que ir. Entonces, nós temos que ser capaces de vender estas cousas. Temos que ser capaces de vender unha das terras afortunadas e non facer turismo de lama. O concello non me subvencionou nada, verdad? Ni o concello é. Que río, que ayuntamiento está vertebrado por tantos ríos como a lama, que vos coñezades do entorno? En Doade hai tres. Eh? En Doade hai tres, pequenitos, ¿Cuál? pero tres. El Doade e outros dos nomes, sí, pero sí, non bueno, sei el Doade está lá, casi é da casa. Entonces, non, con cantidad de as fervendas, eu son un enamorado das fervendas máis espectaculares de Pontevedra, non es da de Siguera, que hai fervendas como a de Xeste aí, Viñales, non? La de Que é Viñales. asombroso. Hasta o descubrimiento da que temos aquí abaixo, En na Porta Veleira. Belaíde. A Belaíde, a que hai na Firme. Bueno, é un montón delas máis pequenas ou A de máis Cabalar grandes é preciosa. que deixan, verdad? Entonces, donde hai un río que sexamos capaces de non ter medo a coller unha ferrada de agua todavía do río? A ver, dicirme en Galicia. Porque vas aos prados e aí todavía che invita a coller unha ferrada e dis, ti colle aquí, parece que non hai moito, nadie mexou no río, ademais como trae moita agua, tipo unha ferrada. Son as aguas máis cristalinas que non hai en Galicia, eh? Non estou facendo turismo. Entonces, ou publicidade do ayuntamiento. E nós temos medo a vender estas cousas, nos dá vergonza. Nesto noutros sitios de Galicia que pasou o mismo. O galego é un home, os que estuveron fora, este home da emigración, verdad? Homes que fixeron fortuna, que tuveron un poder enorme. Ollo, que tamén hai que vender aos personajes que houbo aquí no entorno, porque aquí houbo personajes que fixeron historia. Que o outro día me enterei de que o carnaval de Río de Janeiro o inventou un veciño da Lama, que añoraba o carnaval de Galicia, e o este home de Laxedo, ademais de todo eso, pois resulta que. Fixo o carnaval ese de Río de Janeiro que todos conocemos. Por que non? Porque temos medo a vender estas cousas. Se son e vender ese patrimonio. Entonces eu estou seguro que a reversión, o amor ao patrimonio e que a xente veña a conocer é facilísimo. Fijarse, eu falaba fai un momento, se eu vou a calquera oficina de turismo de Galicia, e chego con barco, visita la Toja, visita Bayona, visita Viana do Castelo, visita esta Vilalova de Cerveira. Eu non vexo ningún catálogo que se vexa. Visita o Seixo, xa non vou dicir da Lama, visita este entorno. O outro día, o día 3, creo que foi, non sei, eu me marchei cun grupo, no grupo viña un historiador, me di, mira este documental, e fala un home dos máis estudiosos do lobo ibérico neste momento. Estende en Facebook un vídeo deste home, e falaba que o único lobo genéticamente aínda lobo ibérico era o que había na Serra do Subido. O home non era de aquí, non xogaba na casa, o home que o acento debía ser na zona de Madrid pa baixo. Entonces, nós temos que ser capaces de vender estas cousas, esto inmaterial, sin complexos. E é conocer. E agora, aproveitando que está este home aquí, fijarse, porque foi o artífice. Cando se fixo a primeira festa dos espantallos, eran catro personas as que viñan aos espantallos, verdad? E hoxe salen espantallos, eu non ten falta preocuparme do cartel. Cando vexo a festa aos espantallos, xa miro unha semana antes a todos os meus amigos de Facebook, e estoy nos espantallos del Barbeira, hasta algún que é de fora, falando un outro idioma, en galego, en castellano, e todo o mundo facéndose o selfie cun espantallo do Barbeira. E é a lama. Entonces, nós somos capaces de vender esa cousa e vender incluso os chozos. Eu estou seguro que isto, este descubrimento de camiños desta, vai ter recorrido, porque eu que cheguei ao sitio me quedei realmente impresionado e algo teño visto, no? E incluso mirei estes chozos de que hai na serra do Peneda Gerês, que son os dos poblados estes de, Sí. que son espectaculares. Castro Laboreiro. Sí, os de aí, eu me quedei realmente impresionado da concentración. Sí. Hai unha cousa tamén que estamos a vivir, claro, a vos todavía non chegou o tema, pero eu estou vivindo a pé de terra e Carlos tamén, porque estamos acollendo peregrinos na nosa casa. E veñen todos, páganse peregrinos estranxeiros maioritariamente, deslumbrados. O sea, chegamos flipando. Non dan crédito ao patrimonio, verdad, Carlos? Non paran de falarnos do que han visto. Mira que pa chegar ás Estacas teñen que subir todas as costas do Rei, que é durísimo, vendo desde Poveda. Chegan deslumbrados. E moitos deles nos falan precisamente dese sincretismo que estabas a falar, o sea, de como o pobo galego, que sufriu invasións tras invasión, e supimos reabsorber todo, incluído o cristianismo. Falamos antes dos peitos de ánimas. Os peitos de ánimas son ánimas do purgatorio. O purgatorio se inventou en Trento, o Concilio de Trento, século XVI. Que eran os peitos de ánimas? Eran os lares viales romanos cristianizados. Pero ademais, todos veis o que é un hórreo, non? Vosotros mirades un hórreo, que veis? Veis a un lado a cruz de Cristo e ao outro lado o cipote pagano da fertilidade, conviviendo sin ningún tipo de problema. Iso ve calquera. É dicir, cómo este pueblo ha sido capaz de absorber todo eso y traducirlo prácticamente en gloria. Porque é espectacular que haya llegado hasta nosotros todo este patrimonio. É o que é porque a xente vén deslumbrada. O sea, e moitas veces nós mismos tiramos pa baixo cando os de fora son os que están a dicir, oye, o que tedes é increíble. Xente que vén andando desde Sameiro, desde Braga, que chega desfeita aquí, pero deslumbrada co que está a ver. E cando falo de Galicia, falo de Galicia, de toda Portugal norte e a Galicia sur, prácticamente todo é o mesmo hasta Ponte de Sures. A partir de Ponte de Sures é outra historia. É outra historia. Aí entran outros componentes, non? Entón, ese sincretismo, falamos antes dos santuarios, das deusas nais. O sea, había María un camiño femenino de deusas que de lugares absolutamente cristianizados, pero con toda naturalidad. A que había antes. Cultas aguas, pois ahora sigue habendo, porque ahora vas con el pañuelo e te limpias e sabes os ollos. Venga, fue asumido, sin ningún problema. Entón conservamos unha riqueza en ese sentido tremenda, que é o que decía Xoan, dice, vamos a ver, esto, a pouco que empujemos, sale. Es que, Temos perdona, moito que ofrecer. Yo, que ya llevo 15 años viviendo en la aldea, dejé Vigo y me fui a la aldea. Como yo, empezamos en casa. Y tuve muchísimas dificultades para adquirir una vivienda. En 15 años la conseguí ahora. A mí me parece fenomenal todo esto, lo de conservar y recuperar y vender. Pero pocos, prácticamente casi ninguno, tiene el atrevimiento de instalarse a vivir en la aldea. Tienes mucha razón. Entonces, Tienes mucha razón. un pueblo o una aldea sin gente, Tienes mucha razón. por mucho que la quieras vender al extranjero, seguirá muriéndose. Sí, tienes mucha Seguirá razón. muriéndose. Yo hace 15 años que me instalé en Covelo y hace 15 años hablaba de esto mismo. Esta chica presente, esta amiga mía presente. Mientras no nos ocupemos de facilitar la vivienda a todo aquel que tenga ese propósito, no se va a recuperar absolutamente nada. Y ya no es facilitar la vivienda, es gente que quiera venir. Cuidado. Pues Que ya no entonces, solamente ¿con quién estamos hablando? Es gente que quiera venir al rural. ¿Con quiénes estamos hablando? Porque, no sé, tu nombre ya no lo recuerdo. Dices que estuvisteis trabajando durante 10 años y eso quedó en nada. Yo creo que no queda en nada, nada. Evidentemente, pero tú la analizaste así. No, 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 me refiero que uno tiene que saber qué pasos da y qué pasos dio mal. Muy bien, y rectificar muy y bien, muy bien. No, no es nada perdido, efectivamente. Sí. Pero recopilasteis y tal, cogisteis otra vía, que es la gente, ¿no? Los que viven ahí, los que viven ahí. Pero es que esos que viven ahí, dentro de días, dentro de unos días, yo voy a una aldea que tiene 14 habitantes y posiblemente dentro de nada yo me quede sola ahí, completamente sola. Pero es que si no hay gente que tenga el valor, o sea, no solo el valor, o sea, la seguridad y la confianza de luchar por aquello que sí cree, el resto es A ver, yo participo... Pero tú eres un ejemplo claro de que hay posibilidades de que vuelva la gente. Evidentemente, evidentemente. Sí, pero tú como... Evidentemente, pero hay que tener narices No. de apostar. Claro. Esa es la palabra que Es yo buscaba. que apostar para luchar por y el rural, mojarse. Hay que vivir en el rural y apostar. Apostar y mojarse. ¿Y de qué vas a vivir? Pues ya me buscaré la vida. Pero apostar. Completamente de acuerdo. Nosotros Y si así no se consigue nada, si no es con ese objetivo, Pero un poco, no se consigue pero nada. un poco lo que hablaban ellos, hay tal decaimiento, hay tal desconfianza. Nosotros, por ejemplo, hemos propuesto formar guías locales en Xesta, o sea, con gente que vive en Xesta, y la respuesta ha sido que no. Porque a lo mejor están, hay este tema del confort, ¿no? Me quejo habitualmente, pero estoy caliente, y perdón la palabra, en mi mierda, ¿no? O sea, esta mierda que tengo me genera calor. Claro, Entonces, no me estado de muevo, confort. no me muevo ni un centímetro. Entonces, está en ti. O sea, si el habitante de la zona, o sea, yo puedo llegar, puede llegar José, puede llegar Joan, dar 20 pláticas, dar 20 roteos. Si la gente de la zona no se implica y no empieza a creer en lo que tiene y hacia dónde quiere ir, está perdido. ¿Qué pasa? A nosotros nos ha pasado que hemos ido desmontando. ¿Qué pasa? Es un trabajo que lleva muchísimo tiempo, ir desmontando eso de la mente de la gente. Aparte, en mi caso, el urbanita este, el mexicano. O sea, yo ya tengo, de inicio, yo cuando llego ya tengo unos clichés que ya se me... Yo también lo tengo, que yo se me lo pegan, tengo. ¿no? Joder, y luego dicen, joder, o como muchos decían en Xesta, joder, la arquitectura anda mal para que este chaval ande por las piedras, por el monte. Te resbala, te pasa por aquí, te pasa por acá. Después, ¿qué pasa? Ven que haces 5 cosas y dices, joder, ¿qué hace este tipo que vive en Vigo y viene hasta aquí arriba? Y anda por ahí. Entonces, los escépticos dejan de ser escépticos. Y a lo mejor empezamos siendo 5 y ahora somos 15. Y esos 15, y aparecen los de la Xedo, y aparecen los de Antas, y aparecen los de no sé qué. Y empezamos a sumar. Y como lo estamos comentando en la comida, ¿cómo nos ven los hippies? Pero yo no estoy de acuerdo en vender. Yo no estoy de acuerdo en llevar esto afuera. Yo estoy de acuerdo en nosotros, en los que somos de aquí, en hacerles entender. Pero yo, una cosa que nos ha pasado, por ejemplo, yo hablo de propias experiencias, que a lo mejor que se puede poner uno de ejemplo, ¿no? El año pasado vinieron, tengo un amigo mexicano que casó con una escocesa, vinieron escoceses y flipaban. Yo diciendo, los escoceses flipan de lo que están viendo. O sea, si los ingleses sí saben hacer algo, tienen un perfecto equilibrio entre su patrimonio, cómo lo venden sin tematizarlo, por ejemplo, ¿no? Y me decía una de las chicas, química, es que en un espacio, que viene un poco a lo que dice Xoan, en un espacio tan corto de territorio, tenemos neveiros, fosos do lobo, chozos, ríos, bosque de ribera, matorral, todo. Petroglifos, y por encima tenemos, pontes mágicas, tenemos un patrimonio indiano Y falta. Único, empezando por Gachate y acabando con lo que hay en la Xedo. Tenemos un estudio hecho con la gente de la Xedo, que podemos comprobar a fecha de hoy que la Xedo es el único núcleo rural de toda Galicia diseñado con principios urbanísticos de finales del siglo XIX, punteros en toda Galicia. Lo tenemos en la Xedo. Tenemos el fenómeno de Gachate. Verducido. Empezamos a ver un montón de cosas, joder, en un territorio tan pequeño. Y sin embargo, ver la costa galega desde La Guardia hasta Malpica é unha desfeita absoluta. É unha desfeita, unha merda. La costa. Terra unha merda. Sí, é unha desfeita. E sin embargo aquí conservamos núcleos increíbles, Verducido increíble, Gaxate increíble, este lugar que citaste, Xoán, Xedo, é increíble, é dicir, temos moitas cosas a favor. Respecto ao que ti dis, e tes moita razón, no, de que a xente, bueno, que a xente moitas veces non apoia. Lo que viene bien, porque tú puedes estar incidiendo como vecino, joder, mira lo que tengo, y no se ponen, o sea, y no lo ven, pero viene un fulano de Inglaterra, llega al bar y les dice, joder, lo que tienen aquí, y hay algo que pasa en la cabeza y les activa algo, porque están cansados de que se los diga su propio vecino. Hombre, yo no estoy aquí hoy por casualidad. Sí. Evidentemente. Mira, hai cousas respecto a lo que tú comentabas antes, ¿no? Mira, cuando presentamos este proyecto, hai unha cosa, lo más divertido que hai neste mundo, si se tiene paciencia y ganas, es asistir a una asamblea de una comunidad de montes. Es espectacular todo. Salen todos los demonios a la vez y tal. Sí, es espectacular. Yo lo aconsejo como un experimento sociológico, de verdad, de primer nivel. De primerísimo nivel. Para Cristina Pereira traiga turistas a ver. Ben, entonces, sí, yo creo que teníamos que ponerlo en el circuito también. Bueno, pues resulta que presentamos este proyecto aos comuneiros. Proyecto de acordo coa universidade e coa Fundación Biodiversidade que de introducir grupos de cabalos no monte para o seu estudio. Buah, pa qué? Buah, estades tolos, tedes ganas de perder o tempo, que non sei que. Aprobouse, porque unha cosa sobre todo, esto ha pasado año e pico, ahora xa empiezan a preocuparse por cabalos, porque ven que funciona, porque ven que veñen drones para estudo, porque ven continuamente tráfico de xente mirando os cabalos, porque xa foi un colegio a mirar os cabalos. Entón xa, pero claro, o que ti dis, tamén pregúntate cuando ti que fas, tamén, que proxectos fas, de que maneira te implicas para que esas cosas se consigan, porque eu estou falando de proxectos, pero claro, si todos decimos o mesmo, decir, buah, para qué? Eu douche razón, douche Yo me razón. ocuparía personalmente aí tocando a aquellas personas que.